Ola a todos e todas. Imos ver un par de exemplos prácticos de como facer a bibliografía para un traballo de clase con Zotero VIP. O tema co que imos traballar é a historia do sector alimentario español. A busca faise en dúas fontes importantes, o catálogo Crunia e Dialnet. Nos resultados atopamos obras para facer o noso traballo, neste caso un libro. Este libro podemos consultalo en electrónico e en papel. Para Zotero VIP será preciso recoller o número ISBN que aparece aquí, copiamos, pegamos e Zotero VIP xa identificou o noso documento. Prememos en Close, temos seleccionado a APA 7ª edición. No caso do artigo de revista que empregamos, copiaremos a URL de Dialnet, pegámola Zotero VIP, citamos, recolleu os datos ben, se tivese algún fallo, premeríamos en editar para corrixir os datos, pechamos e temos aquí a nosa bibliografía. No Word temos dúas citas textuais do noso traballo. Esta cita pertence ao libro que consultamos, entón prememos nas comiñas, escribimos a páxina 27, que é onde tomamos a cita. Unha vez que está copiado, pegámolo no Word e xa temos a nosa primeira cita no texto. Na seguinte, o procedemento é o mesmo. Número de páxina, copiamos e pegamos. Ao rematar o traballo, faceremos nunha folla aparte a bibliografía e dende Zotero VIP escollemos copiar e aquí pegamos de novo e xa temos a bibliografía feita en estilo APA, 7ª edición. E con isto rematamos estes exemplos.